Entrar na literatura galega co Premio Xerais supuxo descubrir a cultura galega que eu coñecía desde o ámbito do ensaio, desde un ámbito diferente, moito máis minoritario. Supuxo descubrir a cultura galega desde outra óptica e supuxo sobre todo a contacto cos lectores. Decateime da importancia social que ten este premio, da importancia no imaginario colectivo de Galicia. Fixo posible un diálogo que eu nunca tivera, polo menos con esta intensidade, cos lectores reais da túa obra. Foi algo realmente moi importante na miña vida. A verdade é que estamos nun momento especialmente delicado, nun momento no que nun momento que pode entenderse como unha crise de crecemento que nos pode levar á desaparición ou a unha maior cohesión en relación coa identidade. A mí o que me interesa da lingua é a capacidade de facer país, de facer tecido social. O feito de que nos poidamos prescindir dun elemento que nos fai sociedade é simplemente unha manifestación dunha lobotomía social, unha maneira de desfacer un capital. Non entendo, simplemente resultame moi difícil entender como podemos perder ese capital que posuímos. A lingua é un elemento fundamental para crear identidade social, para crear tecido cívico. O que me interesa da lingua é a posibilidade de crear sociedade, que sexamos capaces de reconverter eso nun elemento de cohesión é fundamental. E todos teríamos, cun mínimo grado de consciencia, que ser moi claros neste punto. Necesitamos pelexar unha identidade que nos cohesione, que faga tecido social nesta terra.